Esta festa ten moita tradición, é unha festa moi antigua, de fai moitos anos, non che sabría dicir con exactitud, pero moito máis de 100 anos de que aquí se facía a festa das cabras. Lóxicamente, hai xente que ao mellor pode agora estar máis enterado ou menos porque houve un momento de que quedou, digamos, que non se fixo unha temporada, pero, bueno, agora é moi máis conocida xa. Unha cousa antigua que lógicamente non nos gusta perder porque é dos nosos antepasados, entonces, pois, que menos que mantenela. Facíase aquí sempre en Merlán, un sitio que quedaba céntrico hacia Chantada e todas as parroquias, e donde, bueno, acudía xente de todos os lados para comprar unha cabra, aparte de que para comela, pois para carrexar o viño. Neste ano matabas a cabra e o que utilizaban era para comela, lógicamente, na vendima, que se comía moito a cabra na vendima, e aparte de comela na vendima, pois xente que a come outro día normal porque sabe moi ben. E logo depois levaba o proceso de curtila a piel e preparala para o ano seguinte ou para os outros para ter po viño. É o mesmo sistema de sempre, de cocela a un fuego lento. Hoxe, por exemplo, comenzamos ás 8 da mañán e mira, a unha e pico ainda estamos no proceso, pero si é o mesmo proceso. E o que se trata é iso, de dar sempre a mesma de antiguamente. O vinido está listo. Leche cabrita. Vostedes unha pequena ganadería de cabras aquí na zona de Chantada, en Santiago de Arriba, non? Si, nós estamos en Santiago de Arriba, a día de hoxe temos 16, na máis. Houve tempos que houve moitas máis, pero 16 na máis. E é algo que vende xa de tradición familiar? Si, empezamos un pouco de empezar a recuperar o tema do entedo, collemos dúas en plan hobby, verde dúas, sabes? Van unha, vai outra, que cando te das conta, 16 ou 20. Cal é o principal destino de ter estes animales? Que, bueno, limpian un pouquiño por ali, tamén se compran e se venden, a carne úsase. Contanos un pouco para que se teñen. Por dependendo da xente, moita xente que ten para limpar as fincas, ter as fincas limpas, non telas a ermo, pois xente que ten para carne, pois cabritos, pois temos o pago de todo, máis que nada para hobby. E como van os precios? Depende do animal, depende da raza, ter desde razas sin cornos, desde 60 a 70 euros, ata podes ter razas de 200, 300 euros. La gente se está dando cuenta de que hay que desbrozar y el desbroce mecánico en algunos sitios es imposible por la pendiente y por una serie de cosas y que los animales están todo el día allí y que encima tienen una producción y que es una forma de aprovechar todas las hectáreas que hay aquí en Galicia. Y es un factor muy importante y que la gente yo creo que se va concienciando y que hay que concienciar más y sobre todo al consumidor para que pida
esos productos que tienen un beneficio para particular, como empresario el ganadero, que es un empresario, pero también un gran beneficio medioambiental. Carne con queixo, Que carne é esa? De que é esa carne? de cabra. De cabra, probarala algunha vez? No, Que gustache? sí. Son cabras, literalmente, son cabras.